nesa posición. Gracias, sobre todo, darlle un aplauso importante aos que se decidiron a poñer e facer a inxerta como se facía antiguamente. Eu, solo desde a Ruta do Viño, é algo que temos desde fai tempo, e temolo falado na Xunta Rectora, con Cristina, algo importante, quero dicir, Valdeorras é moi importante por o viño, pero moi importante por os inxertos, por os viveiros. Hoxe somos a comarca que máis viveiros hai con diferencia de toda Galicia. Creo, se os datos non me fallan, que dos 9 que hai registrados en Galicia están aquí en Valdeorras, o cual indica a importancia que tuvo e que ten a día de hoxe. Eu, desde a parte, podo falar personalmente, desde que era pequeno, desde que teño uso de razón, na casa sempre se fixo a inxerta. Vimos dunha familia que xa empezou o bisabuelo, o abuelo, o pai, e, bueno, nos demos aí un pequeno cambio, dedicámonos máis ao viño, pero, quero dicir, eso queda moi metido moi dentro. Desde o que estou vendo aquí, o desollar, os mazos, despois a navalla que tanto se guardaba durante o ano e como se facía para afilala. Unha cousa importante que falamos cando se iba a facer esta actividade, se iba a encontrar ahora a rafia, pois encontrouse, as mulleres eran unha parte importante, importantísima neste proceso, e ademais cunha destreza importante que para atar. E despois, pois, volver a levar os inxertos ao choco, etc. Unha cousa tamén que me quedou no recuerdo, nestas fechas, eran as festas de San Jorge, e coincidía normalmente ca postura. E nós, como nenos, íbamos a axudar, e sempre oíamos as bombas aquí, desde ali, desde a rúa, as bombas en Vilamartín, estábamos xa nerviosos bueno, papá, que temos que marcharnos. Entonces, bueno, solo eses recuerdos, esa parte importante. Quero tamén nombrar un momento, un cambio que hai nesta maneira de traballar, que polos anos 80, cando chega a democracia, sei que hai un viaxe a Valencia, tamén xa empeza, digamos, a abrirse o conocimiento, e vexo tamén aí unha mesa que xa non é de navalla, senón é ca inxerta de Omega. E xa sei que hoxe en día o traballo que se fai é con cámaras, etc. Digamos, o arrancar os inxertos, que era do máis duro que había, pero hoxe tamén se fai con maquinaria, digamos, cun proceso importante. É unha alegría que esta festa se retomara, tiñámolo desde a Ruta do Viño como moi posicionado, e, bueno, que siga durante outros anos.